Bueno, boas tardes a todas. Grazas por estar aquí, ao público, aos membros da mesa, ao concelleiro tamén e a Adega por organizar estas xornadas, o documental que foi moi interesante para todas, creo eu. Graduoime en Historia e fixen o máster de Historia Contemporánea aquí na USC. E o tema do meu traballo de fin de máster pois foi sobre as orixes do movemento ecoloxista galego. Para facelo, pois, o arquivo que máis consultei, a verdade, foi o de Adega, que tamén de agradecer que teña un arquivo tan completo e tan ben conservado, porque, bueno, é fundamental. O sea, sin isto os historiadores non podemos traballar. É fundamental para poder coñecer o pasado, que creo que tamén, como vimos no documental, pois é algo que hai que poñer en valor e que hai que dar a coñecer. Bueno, quería presentar aos distintos membros da mesa, que tamén creo que representan distintas etapas da evolución de Adega, que tivo moitas. Vimos aí como Beiras nos comentaba as orixes, distintos grupos que estiveron aí, figuras moi centrais tamén, como Domingo Quiroga. Bueno, pues vamos a empezar con Ramón Varela, que é doutor en Ciencias Biolóxicas pola Universidade Autónoma de Madrid. Foi secretario xeral de Adega dende 1979, o sea, dende unha etapa bastante tempera, a 1981 e presidente de Adega entre 1981 e 1996. Foi membro fundador da sección de Adega de Santiago e promotor da primeira iniciativa legislativa popular en defensa do bosque autóctono en 1989, que tamén se comentaba no documental. Participou nas numerosísimas protestas e marchas organizadas por Adega nas décadas de 1980 e 1990, pois contra o xogo nuclear, contra o vertido dos residuos na fosa atlántica, contra a construción do embalse do Sela, etc. E, bueno, pois tamén segue a participar nestas manifestacións. É autor de unha dúcia de libros, como, por exemplo, un dos que utilicei eu para o meu traballo de fin de máster, que era Os residuos radiactivos, de 1983, e de múltiples artigos de prensa sobre cuestións ambientais. E actualmente publica unha vez ao mes en Mundo Diario e La Discrepancia. Despois, aquí á miña dereita, temos a Manolo Soto, catedrático de Enxeñería Química na Universidade da Coruña, investigador principal en máis de 20 proxectos, cun centenar de publicacións en revistas internacionais sobre diversos temas, desde digestión anaerobia hasta os humidais construídos para o tratamento de aguas residuais, compostaxe de residuos orgánicos ou educación para a sustentabilidade. Foi director da Oficina de Medio Ambiente da Universidade da Coruña dende a súa creación en 2008 até o ano pasado, 2024. Foi membro de Adega dende 1986 e secretario xeral entre 1992 e 1995 e presidente entre o 96 e o 2003. Membro da xunta directiva dende 2003, traballando sobre temas de residuos, e director da revista Cerna e de Adega Cadernos. É coautor e coeditor de varios libros, entre eles Os residuos na Galiza, Tratamento de residuos sólidos urbanos ou Tempo dos ríos. Ao fondo temos a María Lafuente, licenciada en Bioloxía, na actualidade docente de Bioloxía e Xeoloxía, que traballou como educadora ambiental en Adega durante 13 anos, do 2007 ao 2020, e actualmente tamén forma parte da directiva de Adega. Bueno, como vemos, algo moi interesante, que todos eles son científicos, que é algo que eu no meu traballo pois tamén destaco, no? Como dende o mundo da ciencia, de persoas expertas, se puxo ao servizo da causa ecoloxista pois todo este coñecemento. E, bueno, tamén na mesa temos o concelleiro de Sustentabilidade Ambiental de Santiago de Compostela, Xesús Manuel Domínguez, que tamén quería agradecer a súa presencia aquí. E sen moito máis, pois eu, claro, creo que xa saístes no documental, entonces, si queredes
comentar algo máis respecto ao mellor da organización ou en retrospectiva destes 50 anos e como rematou tamén o documental tamén sobre o presente da asociación ou do ecoloxismo en xeral. Sí. Vale, moitas gracias. Bueno, en primeiro lugar, agradecer a presentación e darlle as gracias a ADEGA por a invitación. E antes de pasar así a expoñer un pouco as ideas básicas de comparación entre o que foi os anos 70 e a actualidade, decir un par de cuestións. A primeira relacionada pois cas vítimas dos incendios e que somos todos, por un lado, e tamén a población que se quedou sin casa e todo o que lle afectou directamente. A miña solidaridade, por suposto, pero recordar que son vítima dunha situación en que a ADEGA ven loitando desde fai moitos anos, é dicir, desde que se fundou, que é a loita contra os incendios forestales e a persecución de un plan forestal que este en función da realidade galega e non en función de intereses de grandes empresas, en primeiro lugar. Iso por un lado. E en segundo lugar, pois citar unha boa noticia, xa que acabo de citar unha mala, pois polo menos citar unha boa. E esa boa ten que ver coa última digamos, pronunciamento que tuvo o goberno con respecto a Altri, en donde realmente se pensaba que se dudaba de que se podía conceder unha subestación para Altri desde o goberno e, de feito, se está, polo que se ve, implicando o goberno na situación, como se implicou tamén en non dar ou propoñer que non se dieran as subvencións para Altri. É dicir, que temos unha noticia mala para o país e temos unha noticia boa para o país. Dito isto, pouco queda que decir despois de ver o vídeo, pois únicamente citar de que nos anos 70, que foi unha etapa moi dura e de moita presión medioambiental, que os principales problemas que había tiñan que ver pois precisamente ca enerxía, un diles fundamental, os embalses. Naquele momento a enerxía imperante era a enerxía hidroeléctrica e entonces nos anos 50 e 60 se fixeran xa unha serie de embalses no río, na cuenca do Miño-Sil e agora se pretende nos anos 70 tratar de embalsar ríos como Tambre, como Avia e os seus afluentes ou como mismo Eo. É dicir, aí hai uns embalses que non se construíron, como foi o do Sela, o Sela no Baixo Miño, é dicir, o río Miño ten 5 grandes embalses, ou polo menos 4 e un máis pequeno que está ás portas de Ourense, e había un proxecto que era un embalse do Sela que amenazaba entre Portugal e Galicia a inundar as pesquerías que había de Lamprea e toda a riqueza que había. Bueno, pois ese embalse non se construiu, entre outras cousas, por a oposición que fixemos. Eu recordo que a ADEGA pois encadenou na Ponte Internacional de Tui, a ADEGA fixe unha marcha desde Frieira hasta Campos Santos, en donde eu personalmente participei, e entón a cuestión está en que aí había un dinamismo moi grande dos pescadores e que foron os que nos apoyaban e demás en toda esta marcha que facíamos durante unha semana de Frieira a Campos Santos. Por outro lado, no río Eo pasou igual, é dicir, outro proxecto que tampouco pudo o capital facelo, que neste caso era Navia de Suarna. Navia de Suarna é un proxecto moi antigo que nos 70 xa estaba encima da mesa e que gracias á oposición popular tampouco se construiu. E logo, esos son éxitos de ADEGA, por exemplo, tamén, e de todo o nacionalismo, sobre todo porque era fundamentalmente quen peleaba polo tema, e hai fracasos. Os fracasos foron que, por exemplo, naquela época se fixo no Tambre o Barría de la Maza, que está construído aí, e se fixeron no río Avia e nos seus afluentes pois varios embalses. Ben, pois actualmente o tema da enerxía volve a estar encima da mesa, porque se ben nos anos 70 era un tema prioritario co hidroeléctrico, agora temos un tema relacionado, que é o tema da eólica, o tema da solar, o tema relacionado tamén co bombeo, con grandes embalses. Hai uns embalses que se pretende que se utilicen agora para poder
facer megabaterías que consisten en pasar a auga dun embalse a outro ou ben de un embalse a unha zona que está máis elevada, que sea unha gran piscina que almacena auga, e entonces eses bombeos van a traer consigo que se volva a destruir o medio ambiente, que se repercuta en todo o territorio e ao mesmo tempo beneficio ningún para nós. Pero as empresas sí teñen un beneficio co bombeo. O beneficio que teñen é que cando lle caducaban precisamente as súas concesións, de repente as súas concesións se renovan, e se renovan porque teñen bombeo. É dicir, se antes estaban con 75 anos á vista para traballar, agora volven ter outros 75 anos. É dicir, que é todo unha maravilla para as empresas, un goberno que permita toda esta situación. Pois ben, hai varios modelos de bombeo. Hai o bombeo que consiste entre dous embalses, que é o caso, por exemplo, entre os Peares e Belesar, de Naturxi. Hai embalses en que sacan a auga para elevala a unha parte elevada, como é o caso, o exemplo de Negreira, que hai na zona de Brión e Negreira un proxecto en onde se pretende sacar do río Tambre a auga e elevala para, nos momentos en que se necesite máis electricidade, pois se baixe esa auga que se subiu nos momentos da noite cando non había gran consumo de electricidade. É dicir, que nos encontramos que hai moitos proxectos dese tipo, e ademais son proxectos tremendamente grandes, como pode ser na zona de Ovao, Cenza, Iberdrola, 1800 megavatios. En Filgueira, entre Frieira e Crecente vai a ter arriba, según este proxecto, unha gran piscina de moitos metros cúbicos, 485 megavatios de potencia. En Belesar, entre Belesar e os Peares, 215 megavatios. É dicir, nos estamos exportando electricidade. No ano 23 exportamos o 45% da electricidade, o 45%. Normalmente se exporta entre o 33% e o 45-50%, ou incluso algún ano excepcional. Pero a cuestión está en que a electricidade esta do bombeo non é para Galicia, nin por necesidades industriales, sino que é para exportación. É dicir, vai a salir para Portugal, vai a salir para o País Vasco, como sabedes, e para Madrid e para outras partes, non? En definitiva, que este é unha alternativa, pero non só é esa, sino que hai outras alternativas que logo comentarei que tamén son problemáticas. É dicir, que naquele momento encontrábamos nunha situación en que a hidroeléctrica era, digamos, interesante para as grandes empresas. Hoxe, a hidroeléctrica non. As térmicas naquele momento, nos anos 70, tamén estaban como proxectos de Naturxi e de Endesa e de outras empresas. Había 3 centrales térmicas, 2 se apecharon, se construíron nos anos 70, unha empezou a funcionar no ano 80 e as anteriores nos anos 70. Son as que están en Arteixo, unha delas, que ainda actualmente está aí, que é de combustible de hidrocarburos, e logo estaban as de lignito, que aproveitando o lignito que había na zona, tanto as Pontes como Meirama, pois sacaban ese lignito, se agotou o lignito e a contaminación era tremenda, que era un lignito que non se podía nin siquiera utilizar. Noutro país, digamos, en Estados Unidos, estaría prohibido utilizar ese lignito pola cantidade de azufre que tiña e pola problemática que creou no noso medio ambiente. A choiva ácida, en unha zona, sobre todo, da zona norte de Lugo, en Vilalba e demás, por donde pasaban as nubes que a veces chegaban moito máis lexos, pois arrasaba todo o que encontraba pola cantidad de azufre que tiña. Ben, a nivel industrial, naquele momento, nos anos 70, tiñamos un problema importante xa, que era a celulosa de Pontevedra. A celulosa de Pontevedra, no ano 74, a Delegación Provincial de Sanidade de Pontevedra reconoce que existe unha contaminación importante na ría. O reconoce un organismo público. Pero que no ano 75 o MOPU volve a reconocer que existe mercurio na ría, que hai materia orgánica e que hai nitratos e outros compostos químicos na ría. No ano 75 o mismo Instituto de Investigacións Pesqueiras exactamente o mismo. E despois, no ano 78, 45 médicos de Pontevedra denuncian que hai unha contaminación importante na atmósfera en Pontevedra e que a mortandade se está aumentando con relación a outras ciudades. É dicir, problemas de bronquios, asma, POC e outras enfermedades relacionadas con
co sistema respiratorio teñen máis agudización e hai un porcentaxe maior que nas outras cidades galegas. É dicir, a celulosa empeza nos 63, nos anos 74 xa temos, como vedes, 11 anos despois, xa temos unha problemática que non só é que digamos, ou que digan os de Pontevedra, eu tamén pertenecía a Pontevedra naquela época, porque fui un profesor na Xunqueira, e entonces a cuestión está en que vivín aqueles momentos en donde realmente houve unha oposición xa a Tafisa, que tamén era outra empresa que había de aglomerados de madeira e demais. Bueno, tedes que mirarme o tempo, porque non sei canto levo, igual me paso, Vamos. No, pois controla, por favor. A ver. Bueno, entonces había multitud de problemas relacionados neste caso a celulosa. Hoxe, igual que nos anos 70, volvemos ter encima da mesa outra celulosa, non? Altri. E nos anos 70, a finales dos 70, había varios proxectos de celulosas en Galicia. Había hasta 6 proxectos de celulosas que iban por Quiroga, iban Pontedeume, en fin, un montón de lugares distintos. A oposición popular, nas cales tamén estaba a Adega, e incluso a Adega cumpliu unha función importante porque informaba a población que non sabía como era unha celulosa no interior. Aquí, en Negreira, pois non conocían o que pasaba en Pontevedra. En Pontevedra o tiñan claro, pero o que non o tiñan claro eran as persoas do interior, onde se pretendía instalar estas plantas. Era capital moitas veces vasco e de multinacionais que viñeron nunha primeira oleada de hasta 6, como digo, 6 celulosas. Posteriormente viría nos anos 90 outra e actualmente pois temos o que temos, non? Con respecto ao proxecto de Altri. É dicir, que o tema industrial estaba aí. Había unha empresa que era Cross estaba de fertilizantes na ría de Coruña, e esta empresa pois nos marchou no ano 80 e tantos, pero nos 70 funcionaba, é dicir, desde se crea no ano 31, creo recordar, e hasta o ano 80 funciona. E acabamos de pagar actualmente 25 millóns de euros para recuperar o que fixeron precisamente na ría de Coruña. 35, digo, millóns, non 25, 35 millóns de euros que viñeron da Unión Europea, ou mellor dito, estaban destinados para a depuradora de Santiago, e cando caducou a posibilidade, isto sabrá mellor, cando caducou un momento que non se fixeron as obras, desde Bruselas se trouxo ese diñeiro para tratar de solucionar o tema precisamente de Coruña. E, bueno, pois, por que hai que gastar tanto diñeiro? Porque estas industrias, como as da minería e outras por estilo, traballan aquí cunha lei moi permisiva, moi laxa e demais, e que ao final deixan un territorio totalmente degradado, como é a minería ou como é, neste caso, unha ría, non? É dicir, que se había antes 400 mariscadores, ao final quedan 40 ou 50 aí nesa zona. E outros problemas que había era o transporte marítimo. Houve nos anos 70 4 importantes accidentes, non? O Policomander na ría de Vigo no ano 70, onde verte 15.000 toneladas de petróleo, Urquiola no ano 76, que verte 100.000 toneladas de petróleo na ría de Coruña, o Ercovic no ano 70 tamén, que verte insecticida, Dieldrin, 2022, e na Coruña, e o Andros Patria, que verte no ano 79 50.000 toneladas de petróleo. É dicir, a década dos 70 foi unha década tremenda para o transporte marítimo. A Organización Marítima Internacional no ano 72 recomendaba que se separara o tráfico marítimo da costa galega. Pois hasta o ano 92, 20 anos despois, non se fixo a primeira separación do tráfico marítimo. A Adega insistiu, mentre eu estaba de presidente, secretario, insistiu cada vez que había un accidente dos que reconocía, porque estes son os grandes, pero logo había outros de pesqueiros e demás, se vertían hidrocarburo e de menor importancia. Cada vez que había un accidente se insistía en un escrito enviado ao gobernador civil naquele momento ou ás autoridades competentes para que precisamente separaran o tráfico marítimo internacional. Hoxe temos
4 vías de separación do tráfico marítimo, incluso 2 son para tráfico de material peligroso, e además hai posibilidad de que haxa menos accidentes porque temos doble casco. Ben, centrándonos xa e rematando para a cuestión do que temos actualmente, dicir que non os problemas son os mesmos. O tema dos incendios estaba presente no ano 70, no ano 70 concretamente son 1.100 incendios os que se producen e 17.000 hectáreas queimadas no ano 70, e así hasta hoxe, non? E ese problema que levou tamén unha iniciativa legislativa popular para tratar de acabar con os incendios non tuvo éxito, como sabedes, porque a nivel político non se decidiu que houbera un cambio en todo, nin nos temas das repoblacións, nin no xeito de combatir os incendios, nin a prevención, que é importante. Había o tema dos vertidos radiactivos e, en definitiva, un montón de problemas. Actualmente estamos nunha situación, creo que, se non é similar, é peor. É dicir, que nos encontramos en que, a parte de Altri, que é o que máis sona, temos grandes proxectos que se están camuflando debaixo do que está sucedendo actualmente. É dicir, que temos os proxectos que citaba antes de bombeo, son declarados estratégicos, además, pola Xunta de Galicia, increíble, e hai algún que ainda é máis increíble, que despois de declaralo estratégico, como o bombeo en Cerceda, Augas de Galicia o denega. É dicir, como se concibe que un proxecto estratégico que lle dan o visto bo para diante, Augas de Galicia a continuación o paraliza. Bueno, pois ese proxecto despois se traslada neste caso para Brión, que é este que citaba, e afecta aos concellos de Negreira, Brión, Lousame e Rois. É de Capital Energy, de Madrid, unha empresa de Madrid, 330 megavatios. O que nos ven, hidróxeno verde, bueno, pois temos a fabricación de amoníaco, a parte do hidróxeno verde, e a fabricación de metanol. E aí tamén hai 3 proxectos estratégicos, un nas Pontes, outro en Meirama e outro en Mugardos. Nos encontramos que vai a haber grandes axudas europeas e se van a tratar de construir na Grela e en Punta Langosteira, por exemplo, por parte de Ignis e de Resol, unhas plantas de hidróxeno verde. E xa biometano, en donde xa afloran os proxectos como fungos no outono, é dicir que nos encontramos que hai proxectos en Curtis, en Lugo había un proxecto que foi rechazado, en Coeses, de biometano, aproveitamento de residuos de purín e demais, e que ese proxecto acaban de anunciar que vai para o polígono do Ceao, é dicir, que non o queren nun punto e tratan de instalalo noutro punto, non? En Galicia o teñen, bueno, hai incluso empresas que son Toisal, que sonará porque aí houve un conflito ca canteira de Carballal en Teo, e entonces Toisal, por exemplo, ten o proxecto de unha planta de biogás, precisamente, de residuos orgánicos e demás, en colaboración con unha empresa inglesa. En definitiva, proxectos todos os que queiramos. Incluso ENCE nos trae un proxecto para as Pontes, un proxecto piloto, aquí somos sempre os que vamos por diante en todo, e logo despois, ao final, se fracasan o proxecto e se estrellan, pois a cousa é que non vai para diante, non? E que pagamos as consecuencias, que é o proxecto de textil e de fabricación de pasta de papel a partir de cartón e demais, que teñen que actualizar o tema de como se destinta todo o papel, de como se tratan os textiles, porque tamén é de textil, para producir despois celulosa a partir de todo eso. É dicir, que o que nos ven é todo o que moitas veces non mellora o país, senón que perxudica. E logo, xa sen falar da contaminación atmosférica, que é outro tema. Moitas gracias. Moi interesante, moitísimas mencións, pero, por exemplo, a do Urquiola, cando eu estaba investigando, pois, efectivamente, era unha das primeiras teimas. Recordo que en todos os recortes de La Voz de Galicia estaba Domingo Quiroga dicindo el Urquiola virtió non sei cuántos litros.
moi interesante tamén a cuestión enerxética, eso, dende os vertidos nucleares hasta horas eólicas e a falta de poder das persoas que conviven con esa xeración de enerxía e con eses residuos para ser quen decidan, no? sobre enerxía, ou, como vimos durante o apagón, nos podemos xerar toda a enerxía do mundo, que hai un fallo noutro sitio e nos non temos ningún tipo de autonomía enerxética. E tamén no sentido para os historiadores, eu creo que é un campo moi interesante, ver como evoluciona o control da enerxía, que ao final é fundamental para todo, para a vida, para a produción, etc. Entón, bueno, moi interesante, e agora paso a palabra a Carlos Soto. Moitas grazas, Aloia, moitas grazas pola presentación e tamén por convidarme a Adega a estar aquí. A min me toca falar un pouco máis de organización, xa non tanto de cuestións ambientais. A organización é sempre un tema, ao mellor pode ser espiñoso. Eu vou falar da miña experiencia nos anos 90 particularmente, inda que terei que comparala co que eu percibía que foi tamén a cuestión desde ese punto de vista histórica de Adega e bueno, nos anos 90, comezo nos primeiros anos, se tomaron algunhas medidas organizativas como en Adega, como foi a xestión centralizada de socios e socias, como foi a edición periódica da revista, que no 93 pasa a denominarse Cerna, pero xa levaba en 91-92 na edición periódica como revista Adega, tamén neste caso desde impulsado polo que sería a delegación, o grupo activo de Adega en Santiago de Compostela. Tamén se reactivou o funcionamento das delegacións locais, dotándoas de entidade propia, é dicir, de autonomía e de capacidade de decisión, etc., que se siguen chamando delegacións, pero que en realidade non son delegacións, senón realmente o que se busca é que sexan organizacións como vivas dentro da organización nacional. Tamén se formalizou de alguma maneira a participación, porque se formalizou a súa vez o funcionamento da Asamblea de Grupos Ecoloxistas e Naturalistas de Galiza, que no 96 pasa a ser Federación Ecoloxista Galega, e digamos que tamén se formalizou a participación da Adega nesta organización umbrela, digamos, do ecoloxismo galego. E, bueno, desde outro punto de vista, houve cambios sociais evidentes ao longo desa década e a Adega se incorporou ao primeiro Consello Galego do Medio Ambiente, ao crearse a Consellería de Medio Ambiente, e traballou, por tanto, tamén no plano institucional e no plano social e reivindicativo incorporaría as relacións directas con entidades de outro tipo, como as sindicais e as políticas. As políticas xa había de atrás, non tanto as sindicais, que no 90 participaron sobre todo en campañas reivindicativas frente por diversos proxectos, algúns dos comentados aquí, como os encoros e a incineración, etc. Entón, por que xurden estes cambios ou que cambios significan, porque realmente a organización xa había, por suposto, as delegacións locais, había a directiva, a asamblea, os estatutos realmente modificáronse moi pouco desde a creación da Adega en diante, non? Pero, como vimos no vídeo, e a percepción histórica que se dá, é que se crea a Adega nun momento tan de cambio que se crea no franquismo, pero empeza a funcionar ou a legalizarse xa, digamos, na primeira transición. Entón, nese momento se buscan personalidades, algunhas delas cun papel de traballo ambiental determinante, como era o caso do primeiro presidente, Domingo Quiroga, nas facetas que el desempeñaba, ou incluso na de contaminación e relacionado coas celulosas, do que era vicepresidente nesa primeira directiva, Francisco Bermejo, catedrático de Química Analítica aquí en Santiago. Sin embargo, había outras moitas personalidades que, digamos, que estaban, non sei se quen dicía no vídeo, como umbrela para permitir a legalización dunha asociación
ecoloxista que tiña fundamentalmente obxectivos políticos de transformación e nese caso, de evitar moitos proxectos e de traballar por un modelo de desenvolvimento pois respetuoso co medio, un modelo de desenvolvimento sen destrucción, que era un dos primeiros logos de Adega, precisamente polo que se percibía de que todos os proxectos que viñan pois eran proxectos moi destructivos, non? Como xa se comentou. Entón, iso levou, e había moitas persoas activistas, e nós podemos ver nos traballos, por exemplo, nos cartéis dos anos 78, 79, como había todo tipo de organizacións convocantes xunto con Adega, e había un traballo de base en todo iso, pero o que dá impresión, e eu eso non o vivín, entón o mellor Ramón me pode corrixir, pero o que dá impresión de que a dirección formal pois estaba un pouco, digamos, non estaba tan relacionada ou encardinada, digamos, ou pé da base, non? E aí houve, realmente, o primeiro presidente xa se queixaba, Domingo Quiroga se queixaba a un ano da legalización, no 77, de que a Adega non funcionaba, e no 79 pois dimitía toda a xunta directiva, incluído o presidente, se elixe outra directiva, non acaba de funcionar, e no 80, cando con conflito, pois digamos, se resolve e realmente aparecen ao frente, xa se dixo, pois xa aparece Fontenla, que estaba desde o primeiro momento en Pontevedra co tema da loita da celulosa, pero está tamén no 80, pois Ramón Varela como secretario xeral, que xa estaban no traballo reivindicativo do día a día. Entón, digamos que ese é un primeiro paso para normalizar a situación organizativa da asociación. Nos documentos da Adega aparece tanto o ámbito galego da Adega como a asociación con implantación e obxectivo de traballar no país sin pecharse ao que son relacións internacionais, pero como entidade galega, e tamén a creación de núcleos digamos por todo o país. E nese momento xa o sabía, están na cartelería, están na documentación, están nos representantes das distintas localidades pois nos anos 79, 80, 82 na documentación, pero o funcionamento era, digamos, moi á carta, según eu percibo. Por exemplo, en Santiago entrei en Adega pois polo ano, no tema do Casón xa estaba, porque foi unha fisterra con Ramón Varela e con outros compañeiros e compañeiras de Santiago, entraría no 86 probablemente, e o que funcionábamos era como un grupo local que éramos da Adega, pero que realmente ni siquiera tiñamos nin carné de socios, nin ficha de socios, etc. É dicir, había grupos moi espontáneos, non, nese sentido. E mirando para atrás, o que eu constato é que moita desa xente que estivo moi activa en loitas previas da primeira os anos dos 80, como da Fosa Atlántica, controvertido na Fosa Atlántica, como en Xove nuclear, como nos encoros do Miño, etc., pois que logo se acababa a loita concreta e, de alguma maneira, pois se desactivaban e desaparecían os contactos, a mellor a persoa coordinadora tamén deixaba a relación, etc. Entón, xa no arredor do ano 90, pois desde o grupo de Santiago, que funcionaba desa maneira, pois de alguma maneira se acorda formalizar, de acordo co espírito mesmo organizativo e dos propios estatutos, se acorda, digamos, formalizar o funcionamento e se fai unha campaña de socios que nun ano e pico pois se dota Santiago pois máis dun centenar de persoas socias, xa formalizando sempre a entrega, a asignación da ficha de socio, é dicir, o compromiso persoal, cual duraba mentre a persoa, por suposto, o mantiña, pero coa domiciliación bancaria e a xestión centralizada. Tamén o que comentei da revista Cerna, se pasa a editar en Santiago e se consigue darlle prioridade, e podemos constatar cando o excedente das revistas que non se distribuían directamente a socios e socias, era un corpo todavía baixo en número, pois se distribuían en manifestacións o 25 de xullo, noutros actos de todo tipo, e nos atopábamos con
moita xente que era socia da adega, pero que non coñecíamos de nada, que non estaba en ningún rexistro, e que ian e levaban a revista e, bueno, algúns ian dando paso de reinscribirse na asociación, non? Entón, con isto, pois o que quero salientar é como é moi importante nunha organización prestar atención as oportunidades, digamos, ou as necesidades organizativas en cada momento e ver como se poden encamiñar. Por que decidimos naquel momento e se conseguiu desde o 92 editar cada ano polo menos 3 números da revista? Pois o objetivo era chegar a todas as persoas socias, en primeiro lugar, con algo que ofrecerlle desde a adega, a de parte do que sería a loita local ou local ou nacional, na que nun momento concreto se puderan implicar, non? E, digamos, ir arroupando esa conciencia, ese primeiro paso de formar parte da adega. E logo chegar tamén a outras entidades, a outras persoas que non chegaban a ser socias, pero que eran suscriptores da revista. Bueno, a revista vai polo seu número 94 e, por tanto, xogou ese papel importante. Hai que ter en conta que non había nese momento redes sociais, o acceso ao medio de comunicación era vía utilizada realmente por a adega, pero xa se consideraba ou xa empezaba a estar moi limitada polo control dos propios medios. Por tanto, a edición da revista se considerou un paso importante e logo, desde o punto de vista de contido máis amplo, tamén o Adega Cadernos, non? E o outro elemento que quería comentar xa para ir terminando, era o funcionamento desa, é dicir, cada delegación tiña que funcionar como unha, e ten que funcionar como unha organización en sí mesma, ten que ter a súa vida interna e tamén tiña automáticamente os seus recursos que lle correspondían aos socios, etc., da zona correspondente. E iso, de alguma maneira, formalizou e permitiu reactivar moitas delegacións que tiñan 3 ou 4 persoas activas, pero que non tiñan corpo de socios e socias por esta dinámica previa, non? Entón, aí se reactivaron, o traballo de Adega en Lugo, por exemplo, desde que se crea en 1994 ata a actualidade, é un referente, podemos considerar un referente en todo o país. En Adega, en Ferrol, se reactiva tamén a mediados dos 90, hubo polo 93-94, en moitos casos se crean con persoas novas que se acercan á organización, non tanto coas persoas que en 5 ou 8 anos atrás participaran en loitas concretas, que seguramente tiñan xa outras prioridades na súa vida, non? Entón, ese foi, digamos, o paso organizativo. A adega tamén se crea no Carballiño, se crea na Costa da Morte, na Coruña. É un momento nos anos 90 no que a Asamblea de Grupos Ecologistas e Naturalistas reúne a unha cincuentena, é dicir, alrededor de 50 grupos locais de todo o país, un dinamismo moi importante no activismo ambientalista, e xa na segunda mitade dos 90, cara ao 97 e 98, moita dese persoas activas, incluso colectivos, algúns que nacían nos institutos e tiñan unha vida efémera porque se ligaban a esa xeración, daban o paso a participar en Adega. Por tanto, digamos que ese modelo foi moi exitoso nese sentido, e logo as organizacións que seguiron, de alguma maneira, tamén deron ese paso de formalización organizativa, non? Que anteriormente, noutras condicións non se vían. Con isto, para terminar, digamos, salientar a importancia de prestar atención á organización e acertar, digamos, ou ver cales son os cambios que hai. A revista Cerna é un pequeno elemento, pero é obvio que a comunicación cambiou moito e os medios son outros. E tamén foi outro elemento nese momento. A Adega viña facendo educación ambiental, co voluntariado, dábamos charlas por aí sobre todo tipo de cuestións coas persoas activas da Adega, e sería en 2002 cando a Adega contrata un primeiro educador ambiental, buscando tamén a formalización, digamos, desa liña de traballo, e grazas a un proxecto de compostaxe no Concello de Ferrol, que logo se consolida co primeiro
programa de compostaxe doméstica pois no Concello de Santiago xa en 2003, non? Entón aí empeza outra liña e con isto pois, bueno, lle dou a palabra bueno, ya paso de novo a moderadora, pero con iso pois María Subiela, perdón, María Lafuente vai a continuar o tema de educación ambiental no que eu deixo. Sí. Nada, brevemente, porque fixo moi ben o paso aquí, entón casi eu estou interrumpindo, pero tamén para salientar efectivamente a importancia da organización interna das persoas, porque eu, por unha parte, como historiadora, moléstame moito a historia de los grandes hombres, normalmente hombres además, pero é certo que ás veces tamén nos esquecemos de poñer as persoas no centro, cando é algo fundamental. As redes que se tecen, por febles ou estables que sexan, pois son moi importantes, sobre todo no estudio dos movementos sociais. E require efectivamente pois moito traballo, moito esforzo crear asociacións amplas, estables, bueno, eso, calquera que milite pois tamén sabe os conflictos que xorden, as dificultades, pero é fundamental para comprender pois, as organizacións e os movementos, as dinámicas. Entonces, bueno, pois un aporte moi interesante. Doulle paso a María. Bueno, pois eu voume a levantar e vou a crear un pouco de caos e confusión. Bueno, xa levamos así un anaquiño sentadas e, bueno, tamén gracias polo convite. E nada, eu quería poñer tamén pois, a página web da Adega. Aquí está. Igual queda o pin. Nada, e para ir pois, vendo imaxes tamén do que é a parte de educación ambiental. Claro, eu cando chego a Adega pois, xa está camiñando, non? Celebramos os 50 anos e eu ainda non chego a eles. Entonces, pois había un grupo formado, de feito, creo que Elvira, que está aquí, foi unha das persoas máis profes, non? De secundaria que iniciaron pois esas charlas e que facíades, non? De educación ambiental. Logo ven, claro, outra das persoas coas que eu aprendí moitísimo, por non decir todo, é Ramsés, que entra como un dos primeiros traballadores da Adega, e cando, digamos, a educación ambiental profesionalízase, non? E sabendo, pois, esta persoa que é pedagogo e que empeza, como, bueno, dixo Manolo tamén, cos estos programas de compostaxe. Eu como chego a Adega? Pois eu, bueno, estudiei bioloxía, tamén o dixo Manolo, non desos grupos que estaban ligados, pois, igual nos institutos ou na universidade. Eu, a raíz do Prestige, de feito, estaba estudando bioloxía aquí en Santiago nese momento e interactúo pois, co grupo ecoloxista que había na universidade, que era Ureol, que hoxe en día pois, xa non existe, desgraciadamente. Creo que agora hai outro que se chama Bota e Bata, tamén ligado ao estudantado. Pois empezo a facer cousiñas con este grupo. De feito, empecé con Tino, que despois foi presidente da CEGA tamén, a facer proxectos, pois, a traballar cos residuos. Hasta, bueno, cando acabei a carreira, estaba ali, vivía con Vero naquel momento, que andaba por aí, e me trouxo un anuncio que atopou dicíndome, mira, a Asociación Adega busca unha persoa, eres ti. E, efectivamente, eu dixe, bueno, pois vou a mandar o currículum, que non tardo nada, e chamaronme a entrevista, fixen a entrevista, paseina, e empecé a traballar de educadora ambiental, e pasaron 13 anos, non, de educadora ambiental en Adega. E como, bueno, dixen antes, a educación ambiental en Adega, digamos que é esa parte positiva, non, do ecoloxismo, que somos un pouco, se nos tacha os ecoloxistas como os do non. Non incineración, non isto, non os eólicos, non os encoros, non
Non, entonces, bueno, pues temos que dar alternativas. E un traballo que sempre se fixo en Adega é, pois vamos a pensar que alternativas, non? Que sociedade queremos? O sea, temos claro o que non queremos para Galiza, pero temos que ser consecuentes, o sea, gastamos recursos. Entonces, de que forma, non? Cal son os obxectivos? Entonces, pois, a raíz da loita con tema de Sogama, da incineración de residuos e demais, pois aí, en Adega sempre tamén traballamos en educación ambiental moi da man da xente da ciencia, non? Dos investigadores na universidade que se investiga cales son, digamos, as mellores técnicas, non? E as traemos, facemos un proxecto e ese proxecto é o que trasladamos á sociedade, non? Porque a veces tamén igual entre o mundo académico e a poboación a veces queda un pouco lonxe. Eu creo que a educación ambiental é achegar esa investigación, ese mundo académico, para que o poda comprender calquera persoa académica ou non. E de calquera idade tamén, De feito, en Adega tamén entendimos que, porque moitas veces cando falamos ou pensamos na educación ambiental, pensamos en nenos e en nenas, non? Cativos, e lles explicamos cousiñas, e facemos xogos e demais. Pero en Adega é algo que sempre tivemos presente, non? O grupo de persoas traballadoras, é que a educación ambiental non pode quedar solamente en crianzas. O sea, que somos as persoas adultas as que tomamos as decisións e tamén hai que educar as persoas adultas, non? Non podemos para mí xa casi obsoleto, non? A ver se as crianzas nos salvan cando medren, non. O sea, somos nós os que tomamos as decisións e, polo tanto, hai que educar a persoas adultas. E dai sae tamén o proxecto de compostaxe, que foi no proxecto no que eu traballei, pero, en Adega sempre tivemos un xeito de traballar conxunto no que todas as persoas coñecemos todos os proxectos, aínda que sexamos unha persoa, digamos, máis responsable de algún proxecto, pero todos e todas traballamos en todo. Temos, aquí a páxina, non é estéticamente, non é a páxina máis bonita do mundo, pero é a que temos e, ademais, ten moitísima información, moitísima. Podemos, non sei, pasarnos a vida entera lendo aquí, dende os proxectos ata, todos os artigos da Cerna e demais. Entón, mirad aquí, co proxecto da compostaxe comezamos como alternativa, non? Porque decíase naqueles momentos que a compostaxe non era posible. Eu xa entrei en Adega con este proxecto comezado. Facíamos visitas, instalábamos composteiros na casa. É un programa para adultos, donde nos metimos, con este proxecto e cos fogares verdes, metímonos nas casas das persoas a decirles como xestionar os lixos e cos fogares verdes consellos sobre tema de auga e enerxía. Neste, que eu teñolle un especial cariño, non porque estiven ali, moitísimos anos, vimos como dentro dos proxectos tamén tratamos en educación ambiental de establecer redes con outros grupos e con outras organizacións. De feito, somos socios fundadores de Composta en Rede, que é unha rede estatal de compostaxe, e cando empecé a ir a estas reunións, falábase, non? De, como facer, tal, e nós, xa tiñamos o programa bastante desenvolvido, non? O que pasa que se cadra é como tamén, non? Está igual o vergoña, de que parece que non lle damos importancia ao que facemos. E, serviu para coñecer tamén outras experiencias. A raíz desta rede de compostaxe iniciamos o primeiro proxecto de compostaxe comunitaria, pusemos os primeiros composteiros en Fene, en Santiago, en Allariz, e sí que vimos que como a xente está disposta a compostar e a facer o que se lle diga, non o que se indique.
e a recuperación dos residuos. Quizáis se cadra, o que falta tamén é implicación política en levar estes proxectos adiante. Se máis que implicación política, co tema dos residuos, debería ser unha cuestión técnica. Cal é a mellor forma de xestionar os residuos? Esta, non? Pois esta, non é unha cuestión ideolóxica de eu creo que pode ser isto ou eu creo que pode ser aquilo outro, non? E isto foi tamén, falo con isto porque traballamos dende a DEGA, dende a educación ambiental, como nas dúas vertentes, non? Con estes proxectos educativos para persoas e tamén con proxectos para concellos. Traballamos moito con concellos, con deputacións, na universidade tamén, para a mellora da xestión dos residuos. E moitas veces, pois, é o que leva tamén o que dicía antes, non? Que as persoas están dispostas a facer e a veces o que necesitamos é que, pois eso, que políticamente nos poñamos a traballar. Vamos, esos dous ámbitos de traballo. Como vedes, aquí tendes un montón de material. Estas son as primeiras áreas de compostaxe en Allariz. En Allariz, por exemplo, os levamos a esta rede de compostaxe, non? E cando chegaron, pois, viron unha posibilidade alucinante. E un día, pois, chámame o alcalde de Allariz e me di, María, vamos a apostar por esta compostaxe. E eu pensei que iban a poñer unha área, dos, e me dice, non, temos proxectadas 22 áreas de compostaxe. E eu, moi bien, pois aí vamos, non? E foi un dos primeiros proxectos, incluso a nivel estatal, con ese número tan grande de composteiros, e hoxe en día, pois, a teñen un proxecto estupendo, se recollen porta a porta os residuos orgánicos de hostelería, teñen unha mini planta de compostaxe que fan compost e despois ese compost utilizan as agricultoras do concello que producen en ecolóxico e venden no mercado. Bueno, unha maravilla. E iso é, bueno, pois tamén a liña da DEGA tamén, acompañar eses proxectos cando hai vontade e acompañar e seguir artellando, pois, como ir facendo, non? Porque, bueno, non, como digo, estes proxectos son pioneiros e, claro, cando empezas non tes tampouco moito material. E con isto tamén, sempre que facemos os proxectos, normalmente pois sacamos tutoriais, manuais, hai manuais de compostaxe, vídeos e demais, que é un montón de material didáctico pois que queda aí pois para quen o desese utilizar. Logo, co tema dos encoros que se falaban, temos, supoño que xa coñeceredes, non? Coñecedes o proxecto Ríos? Todo o mundo coñece o proxecto Ríos, ou non? O proxecto Ríos, 20 anos de proxecto Ríos. O proxecto Ríos é un proxecto, aquí aquí está tamén, ten unha web propia, que empezamos facendo inspeccións aos ríos e alaban eso, máis de 20 anos de proxecto. O proxecto Ríos tamén levounos, o proxecto Ríos, como dixo Vicky no vídeo, empezou tamén facendo unha visita a Cataluña e traes o proxecto Ríos para aquí, pero unha vez que chega, tamén pois, empezan a acumular, digamos, por exemplo, o patrimonio etnográfico, que non tiñan pois este proxecto, se lle suma. O tema do idioma, o tema de... Bueno, fomos avanzando hasta chegar a proxectos de voluntariado ambiental e proxectos de custodia do territorio. De feito, tamén aparece aquí co tema da... Bueno, vedes que aquí tamén entramos e temos un montón de información sobre as saídas formativas, o campamento do TEA... Ai, espera, que non vexo as fotos agora. Bueno, vedes que aí nos institutos tamén con rapazada, con persoas adultas, e nos campos do voluntariado
tamén foi, digamos, aí tamén fomos pioneiros, como en proxectos educativos. Tamén traballando con adultos e traballando con especies invasoras. Isto tamén, cando empezamos este proxecto, o Campo do Cea, empezou hai 15 anos. E collimos unha zona dun río e empezamos a eliminar as especies invasoras. Primeiro, estou me adiantando, primeiro fixemos un diagnóstico utilizando a metodoloxía do proxecto Ríos e unha das razóns polas que saiu que estaba, digamos, perdendo biodiversidade era polas especies invasoras. Entonces, reformulamos ese campamento e empezamos a facer eliminación de invasoras. Naquel momento tamén casi non había bibliografía. De feito, empezamos facendo proba erro. Empezamos, aquí tería mil historias que contar, pero empezamos con ferramenta que igual non era axeitada, fomos cambiando, empezamos facendo de xeito máis desorganizado e descubrimos o funcionamento das plantas para facelo mellor. E aquí había fotos, que agora mesmo non sei onde está, donde se ve o voluntariado sentado nunha mesa. Eso tamén é unha das máximas da adega, non? O voluntariado non solamente é mão de obra, digamos, barata, non de xente que se ponga a traballar, senón nos entendemos o voluntariado como cabezas pensantes tamén, non? Despois de cada actividade, despois de cada campo de traballo, sentámonos, facemos unha especie de enquisa, sacamos as conclusións e elaboramos un material para traballar esa problemática. Vai todo en conxunto, o traballo e esa serie de conclusións. E logo, xa para rematar, tamén quería poñer así en valor o que é as limpezas de ríos, que o teño por aquí. Non sei se participaxedes na última limpeza, pero tamén van alá 15 edicións de limpezas de ríos, donde ten participado moitísimos concellos, moitísimas organizacións e moitísima xente. De feito, a xente que traballa sempre no mesmo río, no seu río, ve como realmente está cambiando a contorna, non? Como se eliminou ese lixo, como a xente se implica. De feito, unha das máximas é para, o que coñecemos no ecoloxismo, non? Que para cuidar o territorio hai que coñecelo, non? E querelo. Entonces, hai moitas organizacións que xa teñen incluso instaurada a súa limpeza anual como dentro da programación das súas asociacións. Non é como o inicio do curso, moita xente fai a limpeza e logo quedan para xantar ou quedan para facer algunha que outra actividade. Por exemplo, eliminan invasoras e despois fan a limpeza ou viceversa e demais. Con isto quero dicir que ao longo destes anos é moitísima xente a que ten participado nestas actividades, tanto de educación ambiental como de voluntariado e de custodia do territorio, que tamén se nomeou aí, que tamén é unha ferramenta donde a xente xa dá un pasiño máis, non? Que a de coidar, de ter un anaco de territorio e, coidalo de algún xeito. E, non me quería alongar moito máis, eu creo que podemos deixalo aquí. E, tendes aí na web da adega información sobre os diferentes proxectos. Hoxe en día siguen saindo mogollón de actividades de educación ambiental. Mira, ximos aquí o inicio, vedes aquí na xenda, mesa redonda sobre a custodia do territorio a próxima semana, as xornadas, Charcas con Vida, é outro proxecto no que tamén temos material para poñer en valor a biodiversidade, non? E destas pequenas masas de auga e o importante que son para a conservación da biodiversidade. Temos a limpeza simultánea de praias, que podedes tamén
Por iso quería ensinarvos, non? E as actividades e a senda, e os que non coñezades, pois vos animo a participar. Moi brevemente, de gran interés tamén ese elemento de divulgación que lle pasa ás ciencias naturais, pero as ciencias humanas tamén nos pasa, esa distancia entre a academia e o público, pois é fundamental tecer esas pontes. E despois tamén a cuestión do estudo. De feito, o meu traballo de fin de máster titulábase Estudar e defender, porque o ecoloxismo en moitos casos foi pioneiro en estudios, en decir, a ciencia está estudiando isto, ou os científicos pagados por certas empresas están estudiando isto. Pois nós necesitamos tamén datos, para poder argumentar ou para poder protexer o medio, etc. Entón, foi unha parte fundamental. Noutros casos, a viraxe foi de estudar a defender. Por exemplo, outros grupos, como a Sociedade Galega de Historia Natural, pois que tamén parten dun estudo da natureza e, cheganse a conclusións como que se está maltratando a natureza e hai que facer algo máis. Entón, pois moi interesante tamén a cuestión da educación ambiental. E agora, pois, damoslle paso ao concelleiro. Pois nada, moitísimas grazas. A verdade é que un placer pois estar hoxe aquí pois nesta celebración do 50 aniversario de ADEGA, non? Unha entidade imprescindible, como di o seu nome, Asociación para a Defensa Ecolóxica de Galiza, unha ferramenta fundamental pois para preservar o territorio, non? Recoñecer o seu traballo de todas as persoas que durante todos estes anos pois estiveron aí aportando o seu traballo, que fixeron posible que o movemento ecoloxista galego teña presencia, non? Falamos de pioneiros neste medio século, non? Donde en aqueles momentos casi seguramente a palabra sustentabilidade, que agora pois empregámola pois con moitísima frecuencia, pois non estaba nos discursos institucionais, non se falaba dela, pero sí que se defendía o territorio, non? Fronte aos encoros, fronte aos verquidos radiactivos, fronte aos proxectos mineiros agresivos, fronte a un urbanismo sen límites sobre os verquidos de petróleo, sobre moitísimas cuestións, non? Esa loita pois foi unha semente que hoxe pois para que exista esa conciencia ecolóxica en Galiza, non? Se non existise a ADEGA, pois habería que facelo de alguna maneira, non? Sería unha asignatura pendente, pero por sorte pois leva aí 50 anos, non? E o mundo cambiou moito, como se decía aquí, non? Nese tempo. Falamos de cambio climático, falamos de transición enerxética, de biodiversidade en perigo, pero o que non cambiou son as necesidades, precisamente, de preservar, de manter todas esas estructuras, non? A ADEGA pois segue a ser esa voz incómoda incluso non só para o poder, sino ás veces hasta para os medios, non? Donde se limita a súa presencia, pero sigue sendo imprescindible. Que nos lembra, pois eso, que o progreso está ben, pero que ten un prezo e que temos que preservar o medio, que temos que preservar desa destrucción a que podemos leválo por demasiada presión, non? E desde os concellos pois temos unha responsabilidade especial, pois somos a administración máis próxima, a que estamos máis próxima á cidadanía, e temos que dar exemplo en todo o que facemos, non? Por iso pois temos que apostar pois pola mobilidade, por unha mobilidade sustentable, por unha xestión responsable dos residuos tamén, cunha xestión correcta, e aí pois se falaba pois da compostaxe, non? Por crear, xerar e preservar máis espazos verdes, por manter os que hai, melloralos e aumentalos, por dar exemplo tamén en canto a eficiencia enerxética,
non só no transporte urbano, na mobilidade, sino tamén na eficiencia de todos os edificios e elementos municipais, e tamén por promover esa educación ambiental da que falaba María, non? De alguna maneira, pois a adega foi sempre e vai seguir sendo pois un aliado fundamental da que se pode botar man pois para calqueira campaña ou actividade de concienciación ambiental, sexa da compostaxe. Desde o ano 23 eu son parte ou dos primeiros posiblemente que teño aínda un composteiro na miña casa funcionando, o mesmo composteiro cambiouse, moveuse ali uns metros, e dunha vivenda pois de onde non sale absolutamente ningún bioresiduo que non vai ao composteiro, co cal é unha comodidade non ter que ir a trasladalo pois a un colector. Hoxe en Compostela pois hai máis de 1.700 composteiros individuais, moitos son os que a adega implantou naqueles primeiros anos. Xa contamos con 15 illas de compostaxe comunitarias, non chegamos a esas 22 de Allariz, pero chegaremos. Pero temos unha pois tamén moi singular, que é na Escola de Hostelería, onde pensamos trasladar precisamente ese todo valor da xestión dos residuos no metro cero, a porta da propia escola, pois para que as xestións dos residuos de unhas cociñas que sirven máis de 150 menús diarios e que xeneran moitísimos residuos, pois vayan precisamente, se xestionen dentro do mesmo centro para despois utilizar o compost dentro desa parcela, non? Ou pois colaborar pois nesas limpezas simultáneas de praias, ou neses proxectos de limpeza de ríos. Móllate polos ríos. Témonos mollado moitas veces no río e fora por estar chovendo ou non. É realmente unha experiencia pois moi bonita. Ese proxecto Ríos, onde os miniños e os maiores que acompañamos pois moitas veces tamén aprendemos que a biodiversidade, como se analiza pois a calidade medioambiental desas nacentes dos ríos, pois simplemente levantando pedras, vendo que clases de bicherío hai ali. Os miniños alucinan, e espero que moitos deles pois xa hoxe son máis maiores e teñan pois realmente pois conciencia, non? Outros temas, mobilidade, contaminación lumínica, a verdade é que son moitos nos temas nos que, como ben decían antes, pois leva traballando a adega pois 50 anos. Cando pensemos xa nos próximos 50 anos, pois a pregunta pois é que Galiza queremos deixar aos nosos fillos e aos nosos netos. Temos que xa estar sendo conscientes de que queremos deixar unha Galiza verde, un rural vivo, unha ordenación do territorio responsable, con un uso consciente das enerxías renovables, onde temos que apostar por elas, que se respete pois a xente e se respete a natureza. Ese, pois, de algún xeito, pois é o reto que temos por diante, non? Por iso hoxe, pois, celebrar esta historia de loita de 50 anos, pois tamén é celebrar pois unha historia de esperanza. Temos que preservar, manter e trasladar todo isto. Se algo nos ensinou a adega, pois é esa máxima do ecoloxismo, non? Pensa globalmente e actúa localmente, que o facemos pois a diario, non? Nos ríos, nos campos, en todo o entorno, non? Manter esa forza do voluntariado, que é imprescindible, que é inmensa, que ten unha capacidade de traballo moi importante, e que o futuro pois é posible pois eso, traballando en comunidade, traballando as administracións, co voluntariado, coas organizacións. Parabéns á adega, pois unha vez máis, por este medio século de compromiso. Grazas por recordarnos cada día que o futuro de Galiza será verde ou non será futuro, non?
e a mellor homenaxe pois para a Adega nestes 50 anos pois é garantir un compromiso real cos próximos 50, que sigamos sumando voluntariado, que sigamos sumando socios e que sigamos mantendo pois unha organización pois tan importante a nivel medioambiental para Galiza como é a Adega. Gracias.